Un é esta coincidencia cos períodos electorales, que unhas cousas se producen e outras non. Hai ben pouco tuvemos aquí mesmo en Santiago un caso relevante no que logo nos enteramos que a Administración de Facenda paralizara unha investigación para que non coincidira co período electoral e esperou a que pasara o período electoral e logo continuou con ela. É a utilización de métodos, digo isto desde o desconocimento, desde o desconocimento do que realmente hai, de métodos que en principio non son os habituales na xustiza. É dicir, a min todo isto, por exemplo, que un funcionario municipal sea recluído en unha celda, que a súa familia non poida falar con el, que o seu abogado non poida falar con el, que non saiba, aparentemente, que cargos se lle formulan e que o manteñan illado en unha celda, hombre, é un tema que me produce un desacougo importante. Creo que hai que ser extremadamente prudentes. Dito iso, eu tamén son dos que digo que a xustiza ten que actuar ca máxima das contundencias e nese sentido, no caso de que desta causa ou de calquera outra se chega á conclusión de que houve algún tipo de conduta delictiva por parte de algún representante público, por parte de algún representante privado, desde logo eu creo que hai que actuar con contundencia.